República nos anos 30 sinónimo de liberdade, sinónimo de modernidade. Realmente o que representa un cambio de réxime, un cambio de réxime político na cúspide, digamos, do Estado, non? Na cúspide do poder político. Sin embargo, para moita xente de República simplemente iso significaba un cambio de paradigma respecto de cal era a súa perspectiva de estar nunha cidade, de estar na sociedade, non? É dicir, a República, realmente o sistema republicano representa un concepto máximo de cidadanía e, polo tanto, eso é o que significaba. A República, dende moitas maneiras, dende moitas perspectivas, non hai un único concepto de República en toda a sociedade daqueles anos, pero a República sí significaba libertade, significaba democracia, significaba pluralidade, significaba diversidade, significaba aceptación do outro, significaba debate, diálogo. Os profesionais de arquitectura daquel momento, evidentemente, tiñan que ter, boa parte deles, unha dose de creatividade notable, non? Un sistema democrático, evidentemente, permite con moita maior capacidade a expansión da creatividade, non? Polo tanto, para a arquitectura, como para moitas outras profesións da época, non é exactamente o significado de que todo era posible, pero, dende logo, moito xa era posible, non? Parece mentira que unha idea, porque realmente é iso que é a República, a democracia, etcétera, non? Os poderes locais seguían sendo os mesmos ou moi semellantes. Sin embargo, simplemente cambiar a representación máxima da cidadanía, de concepto de goberno, significaba moito, non? Para todos, profesionalmente. Como afrontar a túa relación profesional co mundo? Realmente iso era o que podría significar para moitos profesionais de arquitectura ou para moitos profesionais de outras ramas, non? Hai trabas que desapareceron naquel momento, non? E, sobre todo, que a creatividade se podía expresar dun xeito, ou, cando menos, potencialmente se podía expresar dun xeito máis libre, non? Como era a cidadanía coruñesa dos anos 30? É difícil definila nunha súa palabra, non? A cidadanía coruñesa dos anos 30, como moitas das cidadanías de España tras un momento republicano, digamos que teñen un momento de eclosión, non? Hai moitas identidades políticas, ideolóxicas, soterradas dende o primeiro terzo do século XX, que eclosionan precisamente cun sistema democrático de goberno. Precisamente tras ter 7, 8 anos de ditadura militar, non? Como a ditadura de Primo Rivera. Quero dicir, hai un momento, ese momento, o momento republicano, un momento de eclosión. A sociedade coruñesa daquel momento era unha sociedade que tentaba, maioritariamente, dar un salto á modernidade, non? Unha modernidade que levaba sendo gardada durante moito tempo por moitos deles, non por todos. A sociedade coruñesa, evidentemente, é plural tamén. Non toda a sociedade coruñesa, evidentemente, era de progresista, digamos, para entendernos. Pero sí que hai moitas desas identidades que se sentiron moi representadas co cambio político. Sentíronse que era o momento de realizar cousas que ata aquel momento non tiveran un oco especial, digamos, na proxección do Estado, non? Estou falando de cuestións como sanidade, como educación, como ensino, como representación política, relación da política coa cidadanía. Quero dicir, hai determinadas cousas nas que lles ofrece un mundo novo. A verdade é que é moi curioso, porque boa parte das testemunhas que tivemos de xente que viveu na República, evidentemente, hoxendía xa non quedan, non? Por lei de vida, non? Pero realmente, a maioría delas que nos chegaron, unha das grandes pegadas que tiveron foi precisamente o salto precisamente no ensino, non? É dicir, ese ensino distinto do que se viña realizando, esa inversión, investimento, implementación nas escolas do Estado que se fixo naqueles anos, poucos anos, pero que se fixo, quedou como unha pegada totalmente distinta nas testemunhas. É dicir, incluso nos nenos,
significaba un mundo novo, unha maneira nova de contar as cousas, un relato novo sobre cal era o papel das persoas que habitaban aquela sociedade en relación co mundo. Tiña tamén moita importancia, por exemplo, as mestras. Por suposto. As mestras e os mestres, evidentemente, tiveron moita importancia. As mestras e os mestres, precisamente por este esforzo educativo no ámbito do ensino que tivo a República, os gobernos progresistas da República, non tantos de dereitas, pero sí os gobernos progresistas da República, precisamente por iso se convertiron un pouco en vanguardia ou, digamos, en imaxe simbólica do cambio republicano. En moitos povos, en moitas vilas, en moitas cidades. A imaxe da creación, por exemplo, de moitas máis escolas de nenas, que non facía falta, ata ese momento non se decataban de que facían falta que as rapazas tiveran un ensino igualitario, non? Bueno, por exemplo, todo este tipo de cuestións, non? Os mestres e as mestras, xa digo, quedaron como un grande referente simbólico. Moitos deles, como xa sabemos, sufriron represión, pero non sufriron represión por motivos ideolóxicos, na maioría dos casos, políticos, estrictos, senón precisamente por presentar un mundo novo. Porque contra o que vai a represión, fundamentalmente, non é tanto contra os roxos, para entendernos, non é a historia de azuis contra roxos, senón de totalitarios contra demócratas, independentemente de que foran de esquerdas ou de dereitas. A democracia é o enemigo, precisamente. E precisamente o que facían estes mestres era explicar cidadanía, explicar democracia, explicar pluralidade, explicar debate, explicar diálogo, como elemento de resolución de conflitos. A Coruña, políticamente, ten, digamos, a Coruña da República, ten realmente dous grandes polos, non? Por un lado, ten unha élite progresista republicada cimentada durante moitas décadas, que ahora mesmo ten o poder local dun xeito absoluto, non? Con unha porcentaxe de concelleiros elexidos en abril do 31, enorme de progresista, non? En relación coa dereita. Son unhas élites locais que pretenden un cambio progresista, ideolóxico, pero son élites, quero dicir, é poder local, é poder financiero, é poder económico, é poder empresarial, pero que pensan que para o seu mellor desenvolvemento da súa profesión e do futuro da sociedade herculina en xeral, pensan que o mellor é desenvolverse en clave progresista e non tanto en clave conservadora, pero son élites. E, por outro lado, hai unha notable, moi notable presencia obreira, maiormente, na maioría dos casos, representada polos sindicatos, pola Federación Local Obreira e polos sindicatos socialistas, que realmente teñen unha presencia moi notable nas ruas da cidade. É impensable nesta cidade facer cambios de carácter progresista sen ter en conta a coalición entre estas dúas forzas. Só para dar un dato, afiliación anarquista no ano 35 da Federación Local Obreira é de 12.000 afiliados. 12.000 afiliados nunha cidade que non chega a 90.000 naquel momento. É unha forza enorme, unha forza só comparable á forza e á presión que poden exercer os sindicatos ácratas en Barcelona ou en Zaragoza. Non hai outra comparación posible. E isto é determinante, non? As élites republicanas burguesas, evidentemente, coñecían todo isto dende fai moito tempo. Isto non se crea coa República. Isto ven dende as primeiras décadas do século XX, nesas dúas primeiras décadas do século XX, e eclosionará no momento en que se permite esa pluralidade, no momento en que se permite esa expresión, etc. Quero dicir que esas son as dúas grandes polas. Esas son as dúas grandes polas que protagoniza a cidade políticamente, no momento da República. Sin embargo, evidentemente, tamén hai outra parte desa sociedade. Outra parte da sociedade conservadora, unha parte dentro do conservadurismo hai divisións tamén, evidentemente, non hai unha única dereita, por moito que se nos queira dar esta imaxe.
A realidade da dereita nos anos da República estivo bastante máis fragmentada do que foi posteriormente a partir da transición, bastante máis. Hai sectores dentro da dereita, e se algo podemos destacar da cidade da Coruña é que, en comparanza con outras dereitas galegas, é unha dereita moito máis moderada. Unha dereita, incluso, que nos primeiros momentos acepta a República como sistema de goberno, pero que progresivamente a opción, digamos, católica, a opción máis accidentalista respecto á fórmula de goberno vai tirar adiante, non? Pero a dereita, os sectores conservadores herculinos son sectores conservadores en comparación co resto de organizaciones conservadoras de Galicia máis moderada. Precisamente porque son conscientes da realidade social que teñen na súa cidade. Unha realidade social moi moderna, moi innovadora, unha realidade social activa. En relación coa vivenda, hai un grande esforzo realizado nese camiño, un esforzo de imaginación e creatividade, e, sobre todo, hai que ter en conta que a cidade non é un espazo único. A cidade da Coruña, como moitos outros espazos urbáns, teñen pluralidade interna. Como acontece na maioría dos núcleos, en todos os núcleos urbáns, nesa pluralidade interna hai determinados espazos, máis ou menos, cunha determinada, digamos, tracción social, cunha determinada cultura, cunha determinada identidade, non? A cidade da Coruña non é únicamente o centro, non son os cantóns, A cidade da Coruña xa daquela, agora moito máis, evidentemente, coa migración dos 60-70, pero a cidade da Coruña tiña o centro, pero tamén tiña os barrios. Barrios que moitas veces se sentían un pouco desplazados do centro, que iban ao centro para relacionarse entre eles, vale? Pero que tamén tiñan as súas identidades locais en cada un dos sitios. O esforzo respecto de incrementar o benestar cara estes sectores, neses barrios, eu creo que foi notable, polo menos houve unha intención notable e constante durante os escasos 5 anos que durou a República por parte dos representantes políticos democráticos, non? Unha Coruña moito máis dinámica e máis achegada incluso ao noso pensamento, a nosa realidade de hoxendía, non é algo bello. A Coruña da República é algo que sorprende precisamente pola súa modernidade. Hai moitas cuestións que 80 anos despois siguen sin conseguirse nesta cidade. Por lo tanto, eu creo que os visitantes desta exposición que se van a topar é unha Coruña moderna, unha Coruña moito máis actual do que parece, e, sobre todo, unha Coruña que miraba cara ao futuro. Que miraba cara ao futuro dunha maneira positiva, dunha maneira esperanzadora, e que non lle tiña medo ao futuro. A cidade do sorriso era basicamente porque había que poñer un título que quedara. A cidade do sorriso é unha idea, é un proxecto, pero é un proxecto esperanzador para moitos sectores, pero dá unha imaxe do que quería ser esa cidade. Pero tamén do que era na realidade aquel momento, non? Naquel momento aquela cidade. Unha cidade que se nos escapa, fuxe das nosas mans moitas veces, pola patina e pola grande pegada que tivo o franquismo nesta cidade. En todas, evidentemente, pero aquí, quizáis con maior intensidade, por convertirse en corte de verán durante todos os veráns dos casi 40 anos do ditador, non? Do caudillo. Esta cidade, a identidade desta cidade, en grande parte, cambiaron. Non é tanto unha cuestión, creo, de explicar esa modernidade da República, sino tamén de explicar por que esa modernidade da República non aparece nos nosos días. Por que non aparece suficientemente expresa? Por que non queremos recordar e lembrarla daquel xeito? Por que non está impresa nos pensamentos e nas escrituras de moita xente? Por que nos quedamos únicamente cun recordo de 40 anos e non podemos ir aos 80, cando se producían proxectos moi semellantes aos que temos hoxendía? Por que non? Evidentemente, pola pegada ao franquismo. Pero non quero dicir con isto, non quero reproducir con isto o tópico de que toda a culpa ten o franquismo. Pero sí é certo que o franquismo, como moitas outras cidades, cambiou a realidade social e a realidade convivencial desta cidade.
O que se crea durante os anos da República na Coruña como proxecto de futuro de cidade é unha cidade, é unha tentativa de ser unha cidade moito máis amable co cidadán. Unha cidade que tente desenvolver un maior grado de bienestar. Esta cidade é unha cidade proxectada, é unha cidade evidentemente non conseguida plenamente, nin en pequena proporción, e precisamente todos estes proxectos foron técnicamente moi ben considerados posteriormente. Estes proxectos quedaron abandonados durante moito tempo, durante varios anos, precisamente porque evidentemente non había cartos para leválos adiante. Pero no momento en que empezan a aparecer cartos e financiación suficiente para leválo adiante, eses proxectos volven a sair precisamente nos anos 50, nos anos 60. Eses proxectos son proxectos, en grande parte deles, plantexados durante o franquismo, perdón, plantexados durante a Segunda República, pero que van ter a súa expresión durante o franquismo. Non foron, evidentemente, proxectos técnicamente negativos, nin cuestións, evidentemente, fantasiosas, non era unha utopía crear unha sociedade máis ou menos do bienestar. Foron adaptados, evidentemente, aos anos do franquismo, non foron feitos con a total intencionalidade que se pretendía durante a República, pero, dende logo, foron aproveitados bastante en determinados proxectos de alcaldes ou de corporacións xa durante o franquismo. A cidade da Coruña, realmente, naquel momento, o que significaba era algo así como o cordón umbilical que unía Galicia con Madrid. Evidentemente, non existía a capitalidade en Santiago de Compostela, e a Coruña, xa dende a época de principios do século XIX, tiña un significado casi de capital oficiosa, digamos, de Galicia. Pero isto se veía reforzado fundamentalmente a partir do ascenso político de Casares Quiroga no gabinete ministerial da República. Prácticamente Casares, a partir dos seus postos ministeriais, convirtese en algo así como referente, digamos, de Galicia en Madrid para o goberno do Estado. A Coruña é unha cidade referente da República, tanto no tránsito da dictadura á República en abril do 31, como posteriormente, xa digo, por moitas razóns. por cuestións fundamentalmente de eficacia política, agora, por exemplo, de levar adiante o tránsito da dictadura república. Non hai outro lugar, prácticamente moi poucos lugares no Estado español que leven unha transición dun xeito tan, digamos, positivo. Isto permite que Casares Quiroga chegue ao poder dun xeito moi rápido tamén, e que teña unha maneira eficaz. Pero tamén é verdade que todas as testemunhas que falan de visitas na cidade falan dunha cidade moi aberta, dunha cidade moi tolerante, dunha cidade plural, dunha cidade diversa, é verdade, pero dunha cidade no que a convivencia formaba parte casi da esencia de ser cidadán coruñés. Isto é unha pegada que creo que históricamente non se perdeu de todo, creo que identitariamente esta cidade segue tendo estes referentes, e boa parte desas testemunhas, volvo a insistir, chamabanlle a esta cidade Cidade de Sorriso, precisamente porque por ese grado de convivencia, de tolerancia, de respeto entre os seus membros, e de acollemento do forario. O ocio daqueles anos, dos anos republicanos, estaba moi baseado, como en todas as cidades daquel momento, nos paseos dominicales, na asistencia a romerías, verbenas e celebracións varias, e nas actividades que pudera haber en distintos recintos. Unha característica tamén desta cidade é precisamente o alto grado asociativo, perdurable no tempo, dende finais do século XIX, que ten. A cidade da Coruña é unha cidade con grande actividade cultural e social, enorme actividade cultural e social, e non é destes tempos, xa ven cunha pegada dende principios do século XX. E xa digo, dentro dese
dese respeto mutuo, desas sociedades nas que participan e colaboran sectores progresistas, sectores anarquistas, sectores socialistas, sectores conservadores, que tentan facer da cidade un espazo de convivencia, non? O espacio referencial e o centro, os paseos. Os paseos que noutras cidades teñen unha diferenciación, noutras cidades teñen unha diferenciación moito máis clara entre o que son as élites e o que son as capas menos favorecidas para levar adiante o paseo. Nesta cidade non tanto. É verdade que se realizan paseos de maneira distinta, en lugares distintos, é verdade, pero moito máis achegados, incluso chegando a ter os mesmos, non? En moitas ocasións, non? Quero dicir, ese espacio convivencial é unha, creo que unha identidade desta cidade, dun, esa querencia, esa vontade por querer facer tolerancia, creo que é unha pegada que sigue existindo incluso hoxe en día, non? Que ainda perdura, non? Que en boa parte se anulou, pero que sigue existindo, non? Incluso cando nos anos do franquismo, a elección de determinados alcaldes tiñan que ter un determinado perfil, un perfil distinto do que tiñan outras cidades, non? Precisamente porque a identidade é moi peculiar, non? É moi singular, non? Esa identidade. O sindicato xoga un papel moi relevante, non só nesta cidade coruñesa, sino noutras sociedades durante a Segunda República. Por que? Porque o Estado español é un Estado deficitario en algúns temas. Deficitario en ensino, deficitario en sanidade, deficitario en convivencia, deficitario en moitas cuestións. Unha delas, por exemplo, é a do paro, o do desemprego. O desemprego, en grande parte, está vencellado aos sindicatos obreiros porque son os especialistas, porque son os que saben do mundo do traballo. En boa parte, sobre todo durante as meses da Frente Popular, os sindicatos son os que se encargan en grande parte de paliar ese desemprego. Pero moita xente iba aos sindicatos precisamente para buscar algo que o Estado non lle daba. É dicir, cando non existía o seguro de desemprego, ti pagabas unha mutua dun sindicato para precisamente, no caso de enfermedade, no caso de paro, de desemprego, poder ter algo. Vale? Pero non só iso, é que se querías ler, instruirte, ter unha conferencia, etc., o Estado non chegaba a todo isto. Tiñas que ir ao sindicato a ler o xornal, tiñas que ir ao sindicato, á sede do sindicato, ou ás sedes culturais dos sindicatos respectivos, para coller un libro, para ter unha biblioteca, para ter acceso á cultura. Evidentemente, os sindicatos o facían o seu xeito, as bibliotecas as facían dun xeito afín a eles, non? Pero en grande parte pola insuficiencia do Estado en chegar a determinados aspectos, como cultura, como educación, como desemprego, etc., custos do traballo, etc. Aí os sindicatos tiveron un papel enorme, un rol enorme na cidadanía, escasamente expreso moitas veces, un rol cultural. Esta frase que agora, esta frase que me gusta moito, que a veces escoitei unha vez e me gusta moito, esta frase de que a cultura é a riqueza dos pobres. Bueno, pois esta frase se cumplía plenamente. A xente iba a ler, a buscar un libro, a informarse, por exemplo, da súa relación coa administración, a procurar un seguro de enfermidade ou de desemprego, aquel lugar onde lle daban. E aquel lugar onde lle daban non era especialmente o Estado, senón que os sindicatos tiñan que cubrir esa parte da convivencia diaria, non? Todo este período, evidentemente, remata, todos o coñecemos, coa grande cesura que significa o golpe militar de xullo do 36, e posteriormente a Guerra Civil, a Segunda Guerra Mundial, e 40 anos, casi 40 anos de dictadura, é certo. Pero nin as proxeccións urbanísticas realizadas durante estes anos, nin boa parte das persoas que conseguiron fuxir ou que conseguiron sobrevivir dentro deste réximen, mantiveron a pegada, en grande parte, a memoria, e, en algúns casos, a realidade, que despois tivo importantísimas consecuencias para levar adiante a transición democrática neste país. Importantísimas. É impensable o sistema que temos hoxe en día sen ter en conta aquela realidade,
a realidade dunha proxección de modernidade truncada, pero que evidentemente a historia non para. A historia evidentemente sempre pensa en construccións de futuro. E iso foi o que en grande parte significou. Non podemos entender esta cidade hoxe en día sen ter en conta, hoxe mesmo estamos falando disto, estamos presentando isto. Ben, pois isto non é creación nosa, isto é o que se fixo naqueles anos e que precisamente, como non está tan lonxe do que está pasando hoxe en día, precisamente por eso o estamos falando. A historia non para, a historia non pode parar, non morre, continúa sempre. A continuidade da República no período actual percíbese dunha maneira absolutamente nítida nos anos nos que ten lugar a construcción do sistema democrático, dunha maneira nítida. A única cuestión prácticamente que tiña como referente, que tiña como cambio de referente, foi precisamente a inserción da monarquía parlamentaria. Sin embargo, a vontade de boa parte desta sociedade era recuperar esa democracia. Porque hai que darse conta de que a xente do que crea o réxime democrático nos anos da transición está pensando claramente coa súa vontade en recuperar a democracia. Independentemente da fórmula de goberno. E parece, ata certo punto, se credes incluso accidentalista. Porque o máis importante é tan grande a presión da dictadura, tan grande, tan asfixiante, e durante tanto tempo, que o que se demandaba maioritariamente era democracia, libertade, capacidade de expresarse. Isto é algo que temos que ter en conta. Hoxendía podemos estar máis ou menos de acordo co que temos. Podemos estar máis ou menos de acordo. Cada quen, precisamente, este réximen permite que esta situación, este debate, se realice. Agora ben, naquel momento non se pode pensar en clave cos ollos do 2019 o que significaba para a xente e a sociedade dos anos 60 e dos anos 70 sufrir aquela opresión. Por lo tanto, eu creo que non é unha cuestión de xustificar, sino simplemente de contextualizar os momentos. A decisión para algúns, se república ou monarquía, puido ser máis ou menos positiva, puido gustarlle máis ou menos, pero que todo o mundo estaba de acordo é algo que hoxendía incluso necesitaríamos máis, é no consenso democrático. Incluso hoxendía se percibe unha falta de consenso democrático e unha falta de creencia na propia democracia, que, bueno, o gallá vinieran os anos 70, dende a perspectiva de algúns comportamentos. ¿Vale? Independentemente da República e Monarquía. Por qué? Porque o que demandaban era democracia, liberdade, é dicir, capacidade de expresión, precisamente o que simbolizaba a República, ¿verdade? O que era a República, debate, diálogo, pois iso se traduxo, evidentemente, nos anos 70. Desa maneira. É dicir, o contexto dos anos 70 era moi distinto e non se pode ver cos ollos do presente do 2019. E iso é unha das grandes eivas que temos na nosa actualidade. É dicir, coñecemos, cada vez coñecemos máis, eu creo que sobre a República, sobre a represión, sobre a guerra, sobre os primeiros anos do franquismo, etc. Pero onde están os estudos sobre os anos 60? Sobre os anos 70, que foron fundamentais para entender a transición democrática neste país. Donde están? Donde están os estudos e a apertura de arquivos para os anos 60 e 70? Donde están? O gallá tiveremos máis, o gallá tiveremos maior capacidade disto, porque nos recoñeceríamos moito millor a nos mesmos, moito millor. Non podemos pasar outros 40 anos ou 50 anos para poder abordar un pasado de fai medio século. Non podemos facelo. Xa tardamos moito tempo para traballar sobre cuestións do franquismo, pero que agora estamos tardando xa para falar dos anos 60, dos anos 70. Estamos tardando moito. E necesitamos, como sociedade, telo.